Seguimos adiante en este turno de radio de Santiago de Compostela, nosa área de influencia que sempre o digo, que son 30 concellos. Un día os direi a todos así de memoria, e por orden alfabético. 30 concellos, 9 comarcas, dende a capital galega. E hoxe imos a falar, non é a primeira vez que falo con el, e máis outro día pilleino de improvisto no partido do Monbus Obradoiro, afeccionado, bueno, o OSC aposta polo deporte moito, polo Monbus Obradoiro tamén, pola súa canteira. A Universidade de Santiago de Compostela, que é moito máis que un centro de ensino, é un emblema da cidade, un motor de innovación, de investigación, referente académico a nivel estatal, internacional. Bueno, pues a USC afronta pues, os cambios que son habituais, novas probas da EBAU, inteligencia artificial, en fin. Tamén, por certo, onte coñecíamos que xa se inicia ese foco de atención no posto a sucesión de Antonio López. Bueno, damos a benvida ao reitor da universidade neste estudio, que para nós é un verdadeiro placer que nos visite o reitor da universidade. Antonio, bons días. Hola, que tal? Moi bons días. Eu tamén encantado de estar aquí convosco. Un placer. O pillei en varias situacións, porque está vostede moi activo, está en todos lados, sempre que pode, no deporte, en actos sociais de todo tipo, porque o invitan a moitos eventos, non? Forma parte do traballo do reitor. Ás veces temos a sensación de que non estamos facendo nada, pero cando estamos tamén representando a universidade, pois tamén é parte do noso traballo. E sí, nunha cidade de tamaño pequeno como é a nosa e unha universidade pois que ten unha traxectoria, un peso e tamén un número moi importante de persoas, representa moito na cidade, fai que bueno, efectivamente, sí, se teña moita presenza en toda a vida cidadá, non? Reitor, porque que volume, que número? Hai moitos estudiantes en Santiago, hai moito, pero que move a USC? A universidade somos 26.000 estudantes repartidos entre Compostela e Lugo. Poñamos que en Santiago somos ao redor de 20.000 estudantes. Pois eso significa que cando vamos pola rúa, de cada 5 persoas que nos cruzamos, unha debe ser estudante, máis menos. Outra cousa é que se vamos polo campo seguramente son as 5 que nos cruzamos estudantes, se vamos a outras zonas menos. E nas terrazas 3. Polo campo, sí, en na zona bella pola noite, os xoves e os venres, pois tamén siguen sendo 5 os estudantes que nos cruzamos pola rúa, non? Bueno, é un emblema, a USC é un emblema, va moito máis alá dun centro de ensino, como dicía. En que situación está? Como define a situación actual da USC en termos de calidade, de docentes, de non sei, bueno, investigación? A universidade está, eu penso que moi asentada como unha universidade de calidade, de prestixio a nivel nacional e internacional. Os rankings son... Vamos, que non mentía na introducción. Non. Os rankings son sempre relativos e se lle poden facer todos os matices que se queiran. Pero, bueno, estar como vimos estando entre as 500, 600 mellores universidades do mundo, o ranking de Shanghai, ten moitísimo mérito. Estamos falando que hai 20.000 que entran aí, O sea, ten moito mérito. Quer dicir que estamos entre o 5% das mellores universidades do mundo. E iso xa está, máis alá de estar nun posto arriba ou abaixo, que iso depende ás veces de que se un artigo sale publicado nunha revista de máis impacto ou de menos impacto. Claro. ¿No? O sea que desde ese punto de vista, a nivel nacional, pois estamos sempre entre as 10, 12 mellores universidades do país. En calquer ranking que utilicemos, esa é a nosa ubicación. E despois, con unha presencia moi especial e con un perfil moi diferencial, que aí sí subimos algúns chanzos no que ten que ver coa investigación. Somos unha universidade cun perfil investigador potentísimo e iso nos sitúa, como digo, moito máis arriba. Por áreas, por exemplo, os estudos de veterinaria están entre os 75 millores do mundo no ranking de Shanghai. Ciencias relacionadas coa farmacia, produción de medicamentos, entre os 75 e o 100. O sea, indudablemente somos unha universidade, eu penso que de calidade recoñecida, cunha traxectoria moi acreditada e cun perfil investigador moi claro, non? Todos os días, ou día sí, día non, investigadores da USC, claro, estamos así. Claro, iso ten unha explicación, iso non é casualidade. Este ano vamos a superar os 100 millóns de euros de fondos captados para investigación a través de proxectos competitivos, autonómicos, nacionais, internacionais, contratos con empresas, e iso é moito decir,
Eso son moitas persoas traballando, son moitos proxectos executándose cada día, e por eso o que nos sae, eso que di que parece que cada día hai algunha nova, pois é simplemente a punta do iceberg, porque hai un volume de actividade. Temos casi que 1000 persoas dedicadas a investigación exclusivamente, contratadas cada ano traballando nestes ámbitos. É un elemento pois moi diferencial, moi distintivo e que nos sitúa tamén moi ben a nivel nacional e internacional. Reitor, gozan de boa saúde a día de hoxe as carreiras, en detrimento quizáis de outro tipo de formación ou de lanzarse xa o emprego? Vamos a ver, agora mesmo estamos cunhos datos en España de acceso aos estudos universitarios moi similar ao da media dos países do noso entorno, particularmente Europa. Quizás Europa está uns décimas, moi pouquiño máis por enriba, non? Pero hai moi boa demanda de estudos universitarios. É verdade que a formación profesional deu un salto adiante espectacular, que eu penso que é boísimo para todos, para a sociedade, para as persoas e tamén para a propia universidade, porque ademais somos quen de crear un movimento entre estudantes que fan estudos de formación profesional de grado superior e despois veñen á universidade, e mesmo ao revés, estudantes que fan formación universitaria e logo fan estudos de formación profesional de grau superior. Bueno, pois é un movimento natural e eu penso que é moi bo. Hai demanda, hai moi boa empregabilidade entre os estudantes universitarios que rematan os seus estudos. Ás veces se di, bueno, pois atopan antes emprego pois persoas que fan formación profesional. Pode ser que ás veces poida ser un pouco máis rápida na obtención do emprego, pero en canto se lle dá un pouco de recorrido, os títulos universitarios siguen sendo unha garantía de moi bo emprego e de emprego de mellor calidade e con mellores condicións económicas e profesionais. O sea que desde ese punto de vista, ben, e despois, na nosa oferta, bueno, afortunadamente, a oferta do conxunto da universidade cubrímola sobradamente, sempre temos matriculados máis alumnos das plazas que ofertamos, unhos pouco máis. Aínda que é verdade que hai algunhas titulacións que nos que deixan algunhas prazas vacantes, pero, bueno, son exemplos moi puntuais, moi peculiares. Se falamos do campus de Compostela, pois a titulación de clásicas sempre lle queda algunha plaza vacante, xeografía ven quedando algunha plaza vacante, quedaron, en este caso, en políticas, pero quizás porque temos un número demasiado alto para alumnos en esa, pero fora deso, no conxunto, cubrimos sobradamente o número de plazas que ofertamos. En Lugo temos algunha dificultade en algunhas titulacións relacionadas coas enxeñerías, particularmente enxeñería forestal, enxeñería civil, enxeñería de procesos químicos industriais. Bueno, as enxeñerías están tendo un problema a nivel xeral. Sí? Sí, tenen, eu penso que esa prensa de que son titulacións moi duras, moi difíciles, sí, claro. E ás veces me parece que botan para atrás algún número, pero está pasando en enxeñerías que están absolutamente asentadas, enxeñería industrial, enxeñería de telecomunicacións, etcétera, están tendo problemas tamén para a nivel xeral. Sí. Por iso digo, entón, temos problemas puntuais en algunhas titulacións, pero... Cales son as máis demandadas, Reitor, por exemplo? A máis demandada de Medicina, indudablemente, pois claro, para 400 plazas, somos a Facultade de Medicina máis grande do país, máis grande do país, en este caso, de España. España, no conxunto. No número de alumnos que admitimos. Admitimos 403, a máis grande de España, con diferencia. Ben, e para eso pois temos solicitudes de 4.000 ou 4.000 alumnos. Sí, claro, por eso salen as notas de corto que salen, e este é un problema a nivel nacional, non? Hai unha demanda altísima e por formarse como médicos e fan que está moi ben, que fan falta, fan moita falta médicos, non? Logo, titulacións que tenen moita demanda e que ademais compiten xa non só en ámbito galego, sino que ten unha capacidade de traer alumnos de fora. Veterinaria no campus de Lugo ten unha capacidade enorme, alrededor do 50% dos estudantes son de fora. Sempre gozou de boa saúde. Moi boa saúde, acaba de ser distinguida ademais co título de grado de excelencia que lle deu a Xunta de Galicia, o primeiro que temos na universidade. Estudios, se falamos de estudios sanitarios, pues todos están tendo moita demanda, enfermería está tendo moita demanda tamén, farmacia aquí en Compostela é outra das titulacións que tradicionalmente atrae estudantado de fora de Galicia. Digo por citar así algunhas das que teñen unha maior demanda, pero temos moi boa demanda de estudantado, temos unha capacidade que nos distingue de atraer
estudantado de todo Galicia, somos a universidade que sigue proxectándose sobre todo o territorio, a diferencia de Coruña e Vigo, que tenen unha proxección moito máis concentrada, claro, tenen a ventaxa de que ter ao redor da universidade moi cerca uns polos poblacionais moi importantes e a maior parte dos seus estudantes son dese ámbito. No caso de Santiago non, casi temos o mesmo mapa de Galicia, o cual nos sigue dando a entender que cando un alumno ten que decidir irse da súa casa a estudar, porque ali ao lado da porta non ten a titulación que quer, opta por Santiago de Compostela mayoritariamente, sí. As probas de acceso, que período para os estudantes sí. a SEBAU? Va a haber cambios con esas modificacións? E outra pregunta que lle engado. Aquel que quere estudiar na USC, hai facilidades máis alá do contexto familiar que poda ter? Ben, vamos por partes. Primeiro a SEBAU e despois as facilidades para estudiar. A SEBAU, claro, vai haber no momento en que temos unha demanda superior ás prazas que se ofertan, moi particularmente en determinados ámbitos, porque no conxunto, é verdade, no conxunto de número de plazas que ofertamos vais axustando moito o número de alumnos que acaban superando as probas de acceso á universidade, porque houve un baixón demográfico moi grande, pero aínda así hai moita concentración en determinadas titulacións. E iso determina que as probas de BAU acaben sendo determinantes de cales son os estudos que pode facer un rapaz que remata o bacharelato. Como sabemos, unha parte é o que significa a súa traxectoria, o seu expediente académico de bacharelato, e despois está o que significan as probas de BAU. Problema das probas de BAU, que se fan en 17 circunscripcións diferentes, que son as comunidades autónomas, pero logo se compite en un único distrito. É dicir, calquer alumno que supera a SEBAU en calquer sitio pode competir por unha plaza con calquer outro de calquer outro ámbito. Eso xenera un problema. E a mí me parece que se está tratando de enfocar a solución por facer probas idénticas. É difícil facer probas idénticas, aínda que se fixeran probas idénticas, digo é difícil porque, por exemplo, temos peculiaridades nos currículos de unhas comunidades a outras, particularmente naqueles que teñen lingua propia e unhas circunstancias históricas determinadas, non? Pero aínda que houvese a mesma proba, na medida en que evalúen e corrixan profesores diferentes, pode haber calificacións sustancialmente diferentes. E temos outro elemento que tamén varía, que é a nota de bacharelato que se engade antes, non? Entón, a mí me parece que unha ferramenta esencial para facer isto un pouco máis equitativo era normalizar as calificacións. É dicir, que a calificación dun alumno teña que ver con cal é a media, cal é os resultados que ten ali na comunidade autónoma onde fixo o seu exame. É dicir, que un 9 en Galicia pode ser diferente dun 9 en Madrid en función dos niveles de exigencia que hai un lado ou outro. Isto, que me parece que sería a gran solución, pois eu tamén estou convencido que vai ser moi difícil que se chegue a implantar, porque, lóxicamente, sempre favorecería a uns e perxudicaría a outros, pero sería un elemento moi equitativo, moi igualador. Outra cousa que se está facendo, que é bo, que se vai avanzando en fixar desde as datas das probas, a estrutura das probas, certos criterios de corrección, está ben, pero non estamos resolvendo o problema xeral que temos detrás. E logo, me preguntabas, bueno, que facilidades, que axudas hai na universidade para que o estudantado poida realmente estudar o que queira, con independencia das súas condicións. Bueno, tamén aquí o feito de ser unha universidade con unha traxectoria longa, con moita historia, nos fai que tamén teñamos algúns servicios que non son habituais nas universidades novas, senón que responden máis á historia. Por exemplo, temos un servicio de residencias agora que estamos vivindo un problema de habitabilidade, un problema de vivenda en todo España, pero moi particularmente en algunhas cidades como Santiago de Compostela. Claro, decir que temos máis de 1000 plazas en residencias universitarias que xestiona a propia universidade, que axudica en función de criterios fundamentalmente económicos. Hai tamén un matiz académico, pero a parte fundamental é o criterio económico, e que ofrece unha residencia, unha habitación, un cuarto, nunha residencia universitaria por 48 euros ao mes nunha habitación doble ou 62 euros ao mes nunha habitación individual, me parece que é un servizo impagable dende o que representa para a igualdade de oportunidades en este momento, que nos custa
diñeiro á universidade, por suposto, pero estamos importante. moi orgullosos del. Sempre é difícil ter os datos, e mira que eu intentei, pero penso que en relación á ratio entre residencias e plazas que temos de estudantes debemos ser a que máis temos do país, e sobre todo con este matiz económico, de ofrecelas a unhos precios que garanten realmente a igualdade de oportunidades de todo o mundo. Deberíamos, se a eso lle engadimos outras que xestionan xa iniciativas privadas, centros adscritos a OSCE, pois estamos chegando casi a 2.000 plazas, e é un número moi relevante, é un número moi importante. E ao lado deso, pois, temos outro tipo de axudas, de bonos comedor, etc., co que tratamos de reforzar sempre esa idea de igualdade de oportunidades, non? Que todo o mundo, porque especialmente a pandemia nos revelou que, aínda a pesar do sistema de bolsas, que é fundamental, casi un tercio dos nosos estudantes tenen bolsas, iso é unha peza esencial. Ademais deso, fan falta outras medidas para que haxa realmente que todo o mundo poida estudar aquilo que quere e para o que está cualificado, con independencia de cal sexa a súa procedencia social, económica, etc. A universidade non escapa á realidade, a inteligencia artificial está aí en todos os aspectos. Prevense novas titulacións que teñen que ver con isto que está chegando e que xa non se vai ir. Por suposto, nós fomos pioneiras, as universidades galegas, neste caso as tres. É verdade que quen puxo en riba da mesa o plan de estudos foi a Universidade de Santiago, pero logo fomos quen de entre as tres universidades definir, diseñar un título de inteligencia artificial que agora se está impartindo, está xa no terceiro ano nas universidades de Coruña, Vigo e Santiago de Compostela. E iso está aí para quedarse. Ao mesmo tempo hai estudos de máster relacionados con inteligencia artificial, e logo hai moita formación específica relacionada con aspectos concretos da inteligencia artificial. Esa é unha realidade que está aí. Eu penso que é unha realidade que nos vai a cambiar a todos. Eu non sei, sempre digo así, se somos nós quen de imaginar todo o que nos vai a cambiar a inteligencia artificial. Habitualmente nos quedamos na superficie e dicir, bueno, pois vaise cambiar o proceso de ensino, aprendizaxe, porque vamos ter moitas máis ferramentas, tal. Eu penso que iso é verdade, pero que se nos vai a cambiar seguramente incluso algo máis. O mellor hai que cambiar o que enseñamos, o que facemos, o que formamos e como formamos, non só o como, sino propiamente o que, cales son os contidos ou habilidades que temos que ensinar ao perfil do estudante. Iso hasta ahora tiñamos moi claro, e a mí me parece que a inteligencia artificial nos vai obrigar a reflexionar sobre que vai a pasar. E o pase que nós non somos quen de imaginar seguramente ese mundo que ven detrás, que xa é unha realidade, pero que ven demasiado rápido. Se vemos o estudantado nun conxunto, non en termos individuais, como define? Responsable, aposta polo galego, sinte... Que visión ten conxunta do estudantado da USC actual? Vamos a ver, eu vexo un estudantado cualificado, non é verdade eso de que cada vez os estudantes son peores, non, eu eso non o comparto. Vexo un estudantado, eso sí, que me parece un pouco, a ver como digo, apático, que non é fácil enganchalo e que participe incluso en cuestións que teñen relevancia directa con eles. Vémolo na dificultade para compoñer representación en órganos de goberno das facultades, sí. Falta aí movimento. Seguramente hai unha posición un pouco cómoda de que parece que todo está ganado, que todos os dereitos xa están conquistados, e, bueno, pois hai que seguir sin máis, e nos falta unha posición para concienciar ao mellor ao estudantado de que hai que estar activo, hai que seguir pelexando, hai que seguir loitando por aquilo que temos conseguido para que se manteña, porque corremos o risco sempre de dar pasos atrás en temas de dereitos, de representación, de todo o que entendemos como, bueno, esta sociedade que nos demos, non? De sociedades democráticas de benestar, todos vemos o que está pasando e empeza a haber amenazas serias, non? Entón, quizá nos falta implicalos, esa conciencia de que deben implicarse un pouco máis, pois, nesa defensa. É o que percibo eu, non? Que significa ser reitor para vostede, así, no ámbito máis persoal, se me permite? Bueno, pois, ser reitor é a oportunidade que tes para que aquela institución que foi todo para pois devolverlle pois un pouco das túas ideas e tratar de facela un pouco mellor. Ese é o que é reitor, e ese reitor, e é, bueno, pois dar o mellor que podes para a institución que cho deu todo, porque sigue tendo un papel que aínda non o valoramos ben, que a universidade sigue tendo un papel de ascensor social espectacular.
sigue sendo permitindo que todo o mundo poda chegar a cales son as súas capacidades. E, pois, no meu caso, eu son o primeiro universitario da miña familia e, bueno, pois é un exemplo máis e unha institución a que queres, a que valoras, que aprecias e che dan a oportunidade de liderala para, bueno, tratar de facela un poquinho mellor, pois é moi grato. Parece ser que vai haber relevo. Como son esos procesos de ser reitor? Como chega vostede e que vai suceder agora? Que nos pode adiantar? Bueno, a universidade temos un sistema no que temos unha Constitución garantizada a autonomía universitaria, aparte de moitas outras cousas, autonomía investigadora, autonomía docente, etc., ten unha parte tamén de xestión e goberno. A autonomía significa que nos gobernamos nos mesmos. E iso obriganos a todos os que pasamos pola universidade, pois dunha forma ou outra, implicarnos nun momento dado en responsabilidades de goberno, se non é dun departamento, é dunha facultade, se non é dun centro de investigación, é dicir, compaxinar o que é a actividade propia nosa, que é docencia e investigación, con esa outra actividade que tamén é esencial para que a universidade siga sendo que é a xestión universitaria. Claro. E, bueno, pois aí está o de reitor. A universidade ten, dende a universidade coñecemos dende a LRU, dende a democracia, pois ten un sistema de elección democrático e con limitación de mandatos, cousa que me parece moi razonable. Aquí, pois, ata agora, ata fai 2 anos, tiñamos un sistema de 4 anos, máis outros 4 anos, coa posibilidade de reelección. Agora temos un sistema no que a elección é por un único mandato de 6 anos, sin posibilidade de reelección. 6 anos. 6 anos. O próximo reitor, a mí me tocou polo vello sistema, fun 4, houve unha reelección e outros 4, e agora o reitor ou reitora que se haya elixido xa vai a ser elixido por 6 anos. Bueno, que hai que facer? Pois o sistema que temos é un sistema de votación universal, eso sí, ponderado, o peso dos distintos sectores da comunidade universitaria son diferentes, e o que hai que facer para ser reitor, primeiro, querer selo, moi importante, querer selo, telo claro, e, bueno, pois un traballo importante de trasladar pois o que é o que podes facer pola universidade e tratar de convencer a moita xente para que apoie ese proxecto. E é un traballo onde non hai moita organización, é unha democracia, un sistema democrático sin unha representación moi organizada, igual que na sociedade coñecemos que hai partidos políticos, hai sindicatos, hai organizacións. Dentro da universidade hai profesores, hai estudantes, hai investigadores, hai persoal de administración de servicios, pero hai unha organización moito máis feble e en algúns sectores casi non hai organización, e iso obliga a un traballo moito máis persoal, porque estamos nun ámbito que somos unha institución grande, pero que nos coñecemos casi todos. Co cual, iso obliga a traballar moito e ten moito coste o contacto persoal. Cando serán esas eleccións? Cando remata? Pois as eleccións van a ser no mes de febreiro do ano que ven, depende de si vai... Un ano. Un ano, exactamente. A toma de posesión, a miña hai 4 anos foi o 22 de marzo, pois a toma de posesión será, dependendo se hai segunda volta ou non, pois mediados, segunda quincena de marzo, se houbera unha segunda volta pode retrasarse un pouquiño máis na primeira semana de abril. Ese é o calendario que está establecido e o que vamos a respetar, claro. Ten vostedes sensacións estranas, entendo? Non, teños casi todas boas. Sí? Sí. Dices polo rematar o mandato. Sí. No, pois desde... Chega vostede con ganas de dar o testigo. Cando un chega aí xa sabes que este é un tema de... Vamos, que non queda outra, eso por un lado. Un tema que temos así, témono moi interiorizado, con satisfacción polo traballo feito. Nunca me arrepentín ningún dos días que fun reitor de ter sido reitor, pero tamén son moi consciente que é moi bon dar o relevo, que cheguen outras persoas con ideas novas, e esa é unha base fundamental para o cambio e para a mellora, non? Porque, que non, un sempre acaba caindo nas súas propias rutinas e convencido de que a idea que ten é a mellor, e basta que ás veces chegue outro e o vexa diferente. Pero, nada, sin ninguna sentimento encontrado, sino encantado de no seu día ter concurrido, encantado de que me deren esta oportunidade de ser reitor, e encantado tamén agora de dar o relevo a quen lle toque continuar. Fálanse de varios aspirantes e demais, aproveitando que ten un micrófono diante, que consello lle dá a todos eles? Bueno, dicía hai un momentiño, a mí me parece que o primeiro é querer ser. Querer selo.
de forma clara. Ter claro que quere ser. A mí me parece que non hai que andar esperando, bueno, pois vou a ver se me piden, si que non, ter claro si queres ser. Paso ao frente xa decidido. Paso ao frente, quero ser isto, expoñer as túas ideas, as túas propostas, falar moito, iso ten un coste de traballo, de contacto persoal coa comunidade universitaria, pois somos 2.000 e pico profesores, 1.000 e pico pás, 4.000 persoas, pois tens que falar con moitísimas desas 4.000 persoas. E co estudantado, moito máis complicado, porque son 25.000 e aí sí que non é imposible falar con todos, pero tamén tratar de facer un achegamento aos representantes, a grupos, aí hai algo, aproveitar un pouco a estrutura que hai, que tamén é feble, pero aproveitala, e de moito falar, de moito comentar e de buscar apoios, de axudas, de xente que colabore no proxecto e ir sumando. Pois nada, consello, tero claro, verborrea. Falar, con uns sí, e con outros. Verborrea, quero dicir, en bo sentido. No falar bo sentido, e de contar as cousas que se queren facer. Diálogo, sí, e a universidade, en iso, penso que tamén somos un exemplo de como se funciona despois. É un sistema onde hai moitos colectivos, moitos órganos colectivos de goberno, é dicir, moitas horas de reunións, moitas horas de falar, pero iso tamén nos permite funcionar cun sistema no que non funcionamos tanto como goberno ou oposición, sino que a cada un lle toca cando lle toca, sabemos que hai sensibilidades diferentes, pero tamén temos unha capacidade de sumar unha vez que estamos aí a apostar todos polo proxecto, que ten moitísimo valor para min na universidade, que nos diferencia un pouco da política que se fai fora dos muros universitarios. Pois a USC, coñecendo un pouco máis esta institución que forma parte do noso día a día, tan importantísimo para a realidade, que Santiago de Compostela sería outra Santiago de Compostela sen a USC, e hoxe pois tivemos como convidado o reitor, aínda un ano por diante, o reitor da USC, Antonio López. Quedounos algo no tinte? Bueno, porque moita investigación, moitos titulares, moito día a día. Iremoslo contando e narrando e convidámoslo para que veña noutra ocasión. Ainda nos queda un ano por diante. Ainda quedan moitas entrevistas. Teremos ocasión de falar e ver como van evolucionando as cousas. Graciña, reitor, por un placer estar aquí con vosco. Moitísimas gracias a vos.